porque nací en Lugo, viví en Lugo toda mi vida, mis padres eran de Lugo y además creo que tenemos una de las provincias más bonitas de España. Hombre, yo dentro de las que conozco, la costa lucense es inigualable. Aún nunca encontré ninguna costa que tuviese el olor a mar que tiene la nuestra y esas playas con esa arena que tienen nuestras playas. La montaña es preciosa, a Ribeira Sacra también es muy bonita y Lugo ciudad es muy acogedor. Yo estoy encantado de ser de Lugo, de nacer en Lugo, sobre todo porque es una ciudad súper tranquila para vivir y para estar, ¿no? Es como un pueblo grande y que todos nos conocemos y ya te digo, súper encantado. Os colaboradores da gala Lucus Moda repartirán 2.500 agasallos entre os asistentes ao espectáculo que se celebra o vindeiro xoves día 7 no Círculo das Artes. As entradas cun prezo de 15 euros están á venda no Centro de Interpretación da Muralla, no Gabinete de Comunicación da Deputación e nos negocios dos deseñadores participantes. A recadación destinarase a asociacións sen ánimo de lucro. As entradas poden adquirirse en establecementos como da deseñadora Manuela López, que participa por primeira vez na gala organizada pola Deputación e o Concello de Lugo. Tenemos aún mucho trabajo por delante, porque piensas que a lo mejor tienes todo terminado y siempre en los últimos momentos siempre hay los retoques que tienes que hacer. Manuela xunto a Luis Areñas forman unha das 6 firmas de deseño lucense que participarán na gala, que tamén conta con 14 artesáns da provincia. Pero ademais no evento colaboran 19 establecementos e 2 escolas de formación, un número maior que o do ano pasado. El año pasado la gala ha tenido una repercusión tremenda, no solo a nivel lucense, sino a nivel gallego y a nivel nacional. Entonces, a ver, eso es un caramelo para todas as empresas de Lugo e máis en la época que estamos viviendo ahora. Hai 2 tipos de colaboradores. Por unha banda, os que presentan os seus produtos para o desfile. Hai las empresas que colaboran directamente con los diseñadores, puesto que nosotros no somos diseñadores de calzado ni de complementos, nos dedicamos solo al textil. Outros ofrecen os asistentes obsequios da súa propia empresa. Pueden ser traducido en unos bonos de descuento, como traducido en un, pues imagínate, hablo pues del spa, un recorrido por el spa, un tratamiento de belleza en el caso de Donai con un descuento considerable. A recadación das entradas destinarase a fins benéficos. Os numerosos focenses que practican fútbol disporán no mes de xuño dun campo de herba artificial. Hai unha semana comezaron os traballos para dotar do novo céspede o Estadio Municipal de Malates, unha demanda do sector do deporte extensiva ao resto de veciños. Eliseo Rodríguez e Ramón Fraga son 2 dos adestradores das categorías inferiores do Clube Deportivo Foz. Aquí entrenamos durante os días 2 equipos, por lo menos, e despois xogan os sábados, os domingos, está totalmente, está continuamente xogándose nele e ben ves como está ahora mismo o estado. E que eles saben mellor que ninguén os problemas que presenta o céspede do campo municipal de Malates. Aquí no inverno, cando chove, está impracticable totalmente. Hai que darlle o balón para diante, non se pode, con cativo, sobre todo que é de fútbol base, pois non se pode dedicarte a xogar tácticamente, nin os picaos tenen que desarrollar todo físicamente. As malas condicións do terreo obrigaron en máis dunha ocasión a xogar partidos noutros campos. Pero houve que ir a xogar a outros campos, concretamente a Cangas, ou xogar no Martín Sotero, porque aquí estaba prácticamente impracticable. Carva artificial quedará solventado definitivamente este problema e non só se beneficiarán os actuais usuarios. Pensa que Foz ten unha escuela de fútbol que conta con cerca de preto de 200 rapaces, que a partir de agora pois virán a entrenar aquí, están entrenando nun colexio público que é o Cantel. Despois están as categorías inferiores, están do Club Deportivo Foz, infantiles, cadetes e juveniles. Está o Club Deportivo Foz, que tamén entrena moitas veces aquí, e logo están os veteranos do Club Deportivo Foz. Os traballos están financiados ao 100% pola Deputación. Exercicio e dieta son as principais recomendacións para previr determinados tipos de cancro. Co fin de fomentar estes hábitos saudables, a agrupación local da Asociación de Loita contra o Cancro de Guitiriz organiza actividades como a marcha que tivo lugar este domingo ata a Fonte de Forcas. No lugar aproveitouse para lembrar o xeito de lavar a roupa ás mulleres do rural. Os participantes percorreron os 8 kilómetros que hai desde o telecentro de Guitiriz ata a aldea de Forcas. O obxectivo da marcha, fomentar os hábitos saudables como unha das mellores armas para loitar contra o cancro. O camiñar é un dos importantes, non?
como resulta moi difícil salir a camiñar, sobre todo hai certas persoas que están aquí hoxe non salen facilmente a camiñar. Sin embargo, hoxe viñeron. Estas camiñatas contribúen ademais a relacionarse con outros veciños. Unha forma de xuntarnos, de encontrarse uns cos outros e de conocer novos lugares. Lugares como a Fonte de Forcas, un antigo lavadoiro que foi restaurado. Había uns lavadoiros eran antigos, pero claro, estaban todos xa tapados e nós restaurámoslos. Aquí, antiguamente, viñan lavar aquí a aldea da Pena Blanca, a aldea de Forcas, todos viñan aquí a lavar aquí, a carxar auga para as casas en baldes, e sellas, en xarros, como se podía, non había outra maneira, outra solución. Os veciños da zona aínda van coller auga a esta fonte para beber. O que xa non se fai é lavar a roupa, aínda que varias veciñas da aldea fixeron unha demostración empregando, como hai moitos anos, xabón feito na casa con graxa de porco. Lavábamos a roupa e despois poñémola nunha tina. E despois o que aclarábamos, volvíamos a poñer sabón e poñémola nun aclareo, había aquí un pasto así de hierba. E poñémola e deixábamos para outro día. E para outro día viñamos e pasábamosla e colgábamosla nun... Algunhas mulleres máis novas animáronse a lavar por primeira vez no río e comprobaron a dureza deste traballo. Moi esclavo, Además que andaban castinas, iban lonxe, algunhas iban lonxe a lavar, pareceme complicado. E é que está moi ben recordar, pero... A lavadora é moi boa, mellor que estar aquí de gatas. De todos os xeitos, hai quen lembra con nostalgia aqueles tempos. E gustábame. Sempre viñamos tamén en pandilla e a contos pasábase ben. A verdad que sí. A xornada rematou cunha merenda saudable a base de froita, outro dos hábitos que se fomentan desde a Asociación de Loita contra o Cancro. A vindeira semana incorporaránse aos seus postos de traballo 7 contratados do Lugo Emprega no Incio. As probas presentáronse 85 persoas que realizaron o test de entrevista persoal, incluídos no proceso de selección. Os beneficiarios do plan traballarán nas áreas verdes que xestiona Suplusa no Concello do Incio. Burela, Castro de Rei, Chantada, Foz, Castroverde, Portomarín e Baralla acollerán a partir do vindeiro luns novos cursos do Pacto Provincial polo Emprego. As accións formativas inclúense nas 45 previstas polo programa dirixido á formación de desempregados na provincia. O programa, dotado con 3,4 millóns de euros, está financiado nun 80% polo Fondo Social Europeo. O Centro de Innovación Social InLugo continúa coa súa actividade. Os interesados poden informarse e inscribirse nas súas instalacións citas no edificio da Escola de Imaxe Son de Lugo, tamén na súa páxina web www.inlugo.deputacionlugo.org ou por correo electrónico a inlugo@deputacionlugo.org. As empresas que desexen someter a test un produto ou servizo no centro poderán solicitalo polo mesmo sistema. O CIS foi cofinanciado nun 89% con fondos europeos do Plan Avanza. A Asociación Raiolas Lugos proxectará este sábado ás 5 da tarde no Salón de Actos do Pazo de San Marcos a película María e yo. O documental narra a vida cotiá dun adolescente con autismo. Con pase da fita, a entidade lucense sumarase á celebración do Día Mundial de Concienciación sobre o Autismo, co fin de achegar a súa mensaxe á sociedade lucense. A entrada é gratuita. A 17ª edición da Festa do Queixo de San Simón reunirá esta fin de semana en Vilalba a 10 produtores da denominación de orixe. A apertura da feiral terá lugar ás 11 da mañá do sábado na Praza da Constitución. A mesma hora dará comezo no Auditorio Municipal o primeiro encontro gastronómico do Queixo de San Simón, no que intervirán investigadores e profesionais do turismo e a gastronomía. O presuposto desta edición, na que se porán a venda 8.000 queixos, supera os 60.000 euros. O concurso de gando frisón, a exposición de rubia galega e a poxa de reses atraerán un ano máis a centos de persoas a Moismo. A mostra Exposición de Movimento celebra esta fin de semana a súa 27ª edición. No concurso participarán 94 reses de 25 gandeirías galegas, un número inferior ao de citas anteriores. Pola súa banda, a poxa contará con 17 cabezas procedente de 8 granxas, entre elas a de Galloso Castro, que depende da Deputación.
Tamén esta fin de semana terá lugar en Sarria a 16ª Feira de Antigüidades e Restauración de San Lázaro que organizan o Concello e os anticuarios da vila. Como ven sendo habitual, as carpas nas que os profesionais do sector exporán as súas pezas instalaránse na Rúa Porvir. O encontro deste ano completarase cunha exposición e unha obra de teatro, entre outras actividades culturais.